agora cunha curiosidade, verdade, Xavier? Ben, sempre dá un pouco de respecto cando falas diante de xente que é da zona, pero, bueno, podemos falar de moitas cousas. Se queredes ver o creador do chollo, tedelo aí detrás, que é Antonio Raimundo Ibáñez, o Seica Marqués de Sargadelos, aínda que o de Marqués é bastante discutible, que era un fidalgo, vivo a menos da zona dos Oscos, que se capitalizou mediante compañías comerciais no porto de Ribadeo e que, grazas a un permiso real, pois puido montar o primeiro complexo siderúrxico aquí a finais do século XVIII. Teño que dicir que contra o monopolio da Igrexa, pero non pensemos que únicamente era contra a Igrexa. Tamén, digamos, que Antonio Raimundo Ibáñez tiña un concepto un tanto peculiar do que eran os bens comunais, non? Entón, o caso é que o home conseguiu importar, por exemplo, o método Bristol, aínda que non chegou, digamos que, a plasmalo, porque a fundación da fábrica de cerámica en 1806 e el morre en 1808, pero sí que se capitalizou mediante a fabricación de armamentos, sobre todo balas de canón, non? Que o tiña ademais en réxime de monopolio real. Que máis podo contar? Ben, a fábrica deu bastantes voltas, primeiro cos seus familiares e descendentes, tivo unha época máis ou menos dourada con Luis de la Riva, que era un empresario a que a familia lle arrendou o negocio, entre 1845 e 1862, que, por exemplo, é o responsable de traballar máis xa con planchas, os estampados da louza, tamén do paseo dos namorados e do das presas, como poderemos ver agora, pero, ben, o tema logo volveu á familia e pechou definitivamente en 1875. O actual edificio debémoslo, coas súas luces e sombras, a Isaac Díaz Pardo, que o abriu e inaugurou en 1970. Isto, o conxunto de Sargadelos, considerase conxunto histórico, artístico, creo que dende 1972, se non... O 76. Creo que o 72, 72. Creo. E en calquera caso, con independencia de cuestións nas que hoxe non vou entrar, Sargadelos é un símbolo nacional da cultura do noso país, e unha cerámica de Sargadelos é hoxe fora de Galicia sinónimo de galega.